Antía. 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 Hola. Como estás? Que tal? Outro podcast máis. Es que non Que facemos paramos. aquí? Pois un faladoiro, non? Que é o que nos Sí, gusta. un Non pequeno... parar de falar. Tumbarnos aquí e darlle a... Así hueso. A sin hueso. Uf, de repente boomer, sabes que decir? Antías chulísimas. Por que antías chulísimas? Porque somos antías e Eso. porque somos chulísimas. Que non hai máis, Efectivamente. non hai Pero ti máis. sabes isto de que ahora a expresión esta de tías chulísimas dá como cringe a xente máis nova, aos adolescentes e tal. Que eu pensaba que era unha expresión super guai e pasou de ser unha expresión super guai a dar cringe a morte. Eu estou un pouco farta de que as cousas de repente sempre den eu cringe. empecé a usar a palabra xulísimo, ademais con X, Sí. fai Xulita. relativamente pouco, quero dicir. Entón, Ahora que por empezo qué? a usar. Sabes, que a min gústame xulísimo. Eu síntome un pouco bella para o que son, porque son super nova, pero é que, por favor, podemos Pues deixar basta de... xa, é que senón Claro. avanza todo moi rápido, que isto es moi viejo por mi parte tamén, quero dicir, pero é como, por favor, é que non podemos disfrutar das frases feitas e das palabras que molan, que Tachamos son antías chulísimas, antías cuñadas. Antías cuñadas está ben, non Isto pasa é nada, do que vai está ir guai. isto. Bueno, pero é guai que de repente saia outro formato máis chuli, Sí. de chuli. Sí. Mulleres tamén. De mulleres falando das nosas cousas con xente super guai que vai vir. En pixama. Que Podemos isto para falar min é- destes pixamas. Sí, mira, Mira, soy yo literal. esta non son eu, pero Sí, eres. tampouco patrocina nin Disney, nin Sarrio, pero bueno, Pero bueno, se quere Disney patrocinar, estamos completamente. A ver, pero Disney, Larsa, Larsa, Deleite, quero tamén decir... nos gusta, Café Totalmente. Candelas, ¿no? Kaiku Café Latte. Danos completamente igual. Bueno, que tal? Que tal a semana? Pois ben ou contoche, quero dicir. Adiante. No, ben estresada, por eso traio Justifica este tu pixama. respuesta. Justifico mi respuesta de que la vida adulta asfixia, pero todo ben, estamos cansas, moito traballo. Ese Pero- pequeño coche. Ese pequeño coche que hizo pum. E que Antía estaba vindo para aquí. De repente non estaba vindo para aquí. Mandou un audio. Isto xa pasou en algún podcast de Zona É Nova verdad. que seguramente dixera meu coche dixo hasta aquí, mi niña, e efectivamente, isto ha pasado. Non pasa nada, está ben, máis cartos invertidos en el Bueno. coche. Tener un coche es como tener un hijo, o peor incluso, Un porque se pozo estropea sen máis a fondo. menudo. E nada, así estamos. O resto da semana, pois, ben, Bueno. cansada. Estreno espectáculo O resto da en 2 semana semanas. estamos a luns. Fatal, gracias. Para as 12 horas que levamos de... Bueno, traballei a fin, igual tamén por eso para min é o resto da semana pasada. Sí, a semana A pasada. semana que entra, pois a ver como se dá. En principio, bueno, En eso. principio, En dúas, hai unha gala hai unha gala a final o de sábado. semana. Non tenemos outfit. Antía, non tenemos outfit. Quizais chegue o mércores, poda probalo e verse válido. Os meus chegan o venres. En plan... To the limit. Sí. Menos mal que estás nominada, Efectivamente. querida. Igual subo cunha bolsa de basura. Pois encantaríanos eso, en chanda, en Que pijama. subir, non vou subir, quero En decir, pijama, non nunca vou se su- sabe, Nunca se sabe, pero que máis dá? Se aparte non enchufan aos nominados, en plan, non é como nos Goya ou tal, ou nos Óscar que enfocan os nominados. As últimas galas non enfocaron, prácticamente. En plan, enfocan si ganas. Entón, dá igual, eu podo ir cunha bolsa de basura, ou en pixama. Eu iría en pijama, a verdade. E xa Podemos ir así as dúas. E punto. E ti que? Como Chegará... estás? Eu ben agobiada precisamente por esta, pero... Non, a ver, pola gala e tal non. Polos vestidos probablemente non cheguen, pero bueno, non pasa nada. Polo xeral, ben, pois preparando toda esta movida. Esa foi a miña... Estás ilusionada pola nominación? Foi unha Sí. sorpresa, A ver, foi guai. Foi guai, é como super chulo porque nos acabamos de sair do grao e de repente estamos nominados con tremenda xente, sabes, con tremendos artistas. Unha curta preciosa, que se non a vistes, pois non sei se se pode ver, pero oxala pronto se poida ver. Próximamente. Porque é Ou preciosísima. na aplicación de académicos e académicas. Sí, Claro, que a xente da academia sí que a podemos ver, pero é bueno. tan bonito Nuno.
é preciosísimo. Su hijito pequeño. Sí. Pero bueno, eso, ilusionados pola nominación. Parece que estou falando aquí nunha rolda de prensa. Pero é algo importante, pregúntate. Pero con ganas de ir ao sábado e pasalo ben e xa está. Lo vamos a pasar genial. Ese é o obxectivo, con vestidos en el ou con bolsa de basura. E punto, e xa está. Bueno, eu creo que é o momento xa de que esta persona que está aquí no medio que está aguantando nuestras movidas, María Vázquez, ¿qué tal? Hola. ¡Bien! Qué vergüenza. No, bueno, ¿cómo estás? Moi ben. Quería que meter un pouco de presión porque sopláronme hoxe que este ano van a enfocar os nominados. Así que ¡Toma! Pues mira... Me cachis en la mar, como no llegue el paquete de asos. Pero penso que ir en bolsa de basura é bastante top. A ver, chamar a Buah. atención chama, quero Bueno, decir, eu creo que boa idea. Bueno, E ir en pijama No. tamén, eu este a tope con el pijama. e xa está. Que vou dicir, eu deixo Anda, teste. mira tú. Da ansiedade. Pois bo dato ese. Bueno, María, actriz, tía chulísima, maravillosa, por eso Chulísima está por aquí. boomer, ¿no? No, chulísima por todo, por todo. ¿Cómo te defines ti? Como me defino, Como te mima? Non me defines? defino. Non te defines. Non se define a sí mesmo, non? É No. raro. Pero bueno. Bueno, pero se tiveras que decirle a alguén que non te coñeza así rápidamente en Hola, palabras... soy María. Hola, soy María e Hola, son María, son galega, ante todo, un pouco brava. Esta sería como a miña definición. Chulísimo. Chulísima. E vos coñecedes vos, non? Sí. Por que está María aquí? Porque xa amiguita. Mi amiga. Somos amigas, fixemos de ir más, así que Oh. hai pouco e moi felices. Era a primeira vez que grabades xuntas? Ou Sí. que guai? Sí, sí. E que tal esa experiencia? Pois moi guai, a Superguai. verdade, moi fácil. Cando Con xa xentes- coñeces a alguén e máis ou menos traballas parecido, porque temos unha maneira de traballar bastante parecida e xa nos viramos nalgún curso, pois un gusto. Sí. É como que non tes que facer nada, que xa todo está. Que guai. Todo sale. Para min foi, pois mira, unha car de pé, que se lle di, non? Eu caín de pé, Claro. nese día, nese instante, foi super fácil, aprendín fixen un máster aquí con María, é que é unha fortuna. Agora que entran todos os demonios, en plan, como estará eso? Cando se estrena. tamén. Sempre, sí, A posteriori, como que dudades do que no, saiu... durante la Claro. batalla a mí, yo bien, pero... Bueno, porque unha cousa é vivir, non? Como vives a experiencia e A outra cousa rodaxe, e despois xa, verse. cando estás en casa, das e voltas, non? Bueno, e verse, ver como montarían, que Claro. quitarían, que deixarían. Claro. Sempre hai tomas que che gustan máis que outras e despois xa, ás veces non coinciden coas que lle gustan ao O director. montador, ou... Sí, exacto, claro. entón, entra ese Sí. medo, pero Sí, eu pero bueno, ao estou final, contenta. sí, eu tamén, super. E cando recordas o que dicía, non? Que sí que nestes momentos como de miedo, de a ver que vai pasar, sí que recordo como todo vivido, e guai que foi, e como, mira, ya está, amiga, Fixo moi afortunada. Ben. Fixo moi ben, a verdade. Que guai. No, a mejor tú. No. E aquí todo o tempo. Piropos Que me dá moitos, moita vamos. vergüenza estas cousas, dame moita vergüenza. Que guai. Con ganas de que saia ese proxecto a luz, Sí, non? moitas Ainda non ganas, se sí. sabe moito, pero... No, sabemos que se chama o Pesadelo das Vacas, Sí. Ajá. director Rafa del Arco, e agora a ver que Persona pasa increíble. Sí? cando se estrena, sí, moi guai. O sea, a experiencia en xeral co reparto foi Moi guai, ben, non? moi Como- super, sí, Que guai. Está Tatán tamén, Berta Ojea, está Xoel. Está Xoel, Fernández, está moita xente. Roberto É verdade, Leal, sí. e que pasaron moitas Denis persoas. Gómez. Ai, Denis, Sí. é verdad, sí, sí. O sea, que moita xente querida, moi fácil, moi fácil, moi bonito. Chulo. Que non sempre será tan fácil, non? En Non, todo... non. Haberá de todo, supoño. Bueno, hai de En todo, cando, claro. sobre todo aos compañeiros, en plan, atoparte con xente que o mellor non traballa do mesmo xeito que tú ou que chocas aí un pouco, especialmente na vosa profesión ten que ser complicado, porque... A ver, o normal, a maioría das veces é fácil. Sí. Pero despois ás veces hai cousas complicadas Ujú. que molestan tanto como que fan moito ruido, non? Porque Claro. quedas aí como enganchado e dicindo, madre mía, que experiencia tan horrible. Ujú. E como é unha profesión que ao final tamén, se non merece a pena o
o recorrido, non? Claro. máis alá do resultado, porque iso xa nunca depende de nós. O sea, é importante que a experiencia sexa chula. Vamos como... falar de chulo hoxe todo o tempo. Chuli, que todo sea chuli. Porque como te sintas ti no set, eu creo que tamén afecta como actúes despois, por moi boa actriz que sexas, en plan, unha boa experiencia, un estar cómodo, ten que facilitar moitísimo. É o máis importante ao final, non? Que traballas tamén con cousas moi íntimas, delicadas, que efectivamente. É que non é unha oficina que podes dar a volta e decir, bueno, me voy a tomar un café. No, ainda que todos os espazos de traballo deberían ser seguros, non? Pero claro, bueno, efectivamente. Neste especialmente que traballas coas túas emocións e que non podes marchar, porque mira, unha vez eu tive unha experiencia horrible e pensaba todo o tempo, non podo dicir que non volvo mañá, sabes, noutro traballo, é verdade non podes que... renunciar, é No, decir, total. adiós, en teatro igual non podes, pero en... No, non podes. Pero, o sea, non Nunha podes baixo rodaxe. ningún concepto, pero sí que é certo No, que pero nunha rodaxe menos. nunha rodaxe é inviable. É verdade que ten fin, non é como outro traballo que dis, igual teño que estar aquí anos. Claro. Que sabes que, veña, queda un mes, aguanta, que Claro. só é un mes. Pero non podes marchar. É duro. super intenso, entendo, porque as xornadas teñen que ser bastante, Sí, bueno, moitas horas, ao final convives moito coa xente, entón, Efectivamente. se non estás a gusto, son moitas horas aí. bueno, pero non foi o caso. No. este Foi intenso, pero non, é moito máis intenso para ti. Foi o sea, intenso quero porque dicir. era unha peli dura, dunha historia dura, así, Sentimentalmente. Unha historia dura, por trás, con familia moi tóxica. Sí. Entón, bueno, pois ao final tampouco pode estar de festa. No, Pero, claro. No, pero houve foi moito chulo. cariño, foi moi guai. O sea, se tratou con moitísimo respeto Sí. todo o tempo e a equipa era perfecta. Bueno, claro, como estar na casa. A verdade, moi Sí, familiar, que guai. como estar nunha casa ben, porque tamén ás veces na casa No, non claro, se está ben. efectivamente, Sí, eso. efectivamente. Nunha casa decente, sabes? Bueno, decente, nunha casa na que... Nun Nunca fogar. serio, nunha Sí, casa que con un hai mínimo de cariño. Sí. Houve Unha moito casa cariño. funcional, digamos. Bueno, xa é moito dicir ahora mesmo. A Sí, familia da sí. película era moi disfuncional, Sí, pero pero- a equipa era moi funcional. Súper funcional, besito desde aquí. Porque xa te increíble, o sea, que maravilla, que maravilla. E cando tratades sentimentos como tan intensos para mal, tan negativos e tal, vos notades que vos Afecta un que vos pouco. afecta no ánimo, no día a día, ou sabedes separar ben... A ver, un intenta, polo menos no meu caso, intento separar, pero sempre ás veces hai momentos Como a enerxía, non? a enerxía como que te come un pouco. Claro. E sobre todo cando estás nas horas de traballo, que ainda que sexa a hora de comer ou o descanso, ti non podes perder esa enerxía, non? Entón, Claro. eu ás veces co pobre director que me viña a dicir cousas e dicía, non é contigo, pero non podo sair desta enerxía. Entón, Teño que estar cabreada. claro, no, pero non é personal, Claro prometo. E o pobre mirábame así, pero decía, bueno, ter contado unha historia máis alegre, non é culpa miña, saltaría A mí non me llames. Claro, é que aparte, no teu como, caso... se queres falar disto, claro. con isto imos, ¿no? Total, aparte no teu caso sí que era un nivel de enerxía moi alto, entón era como... Sí, Sí, era de difícil, soster. pero bueno, intentas chegar a casa e ser un pouco comprensiva con os demais. Non chegar Que teñen que aos teus convivir fillos. contigo. Poucas veces sí, é que me Sí. din, que che pasa? E eu, perdón, me quedo É que está aí no atrás, mood. vou dar unha ducha. Eu noto sobre todo no cansancio, é o que máis noto, claro. super cansancio. O sea, sobre todo se é moi de moita tristeza, moito choro, que tes que traballar dunha emoción como moi negativa, Claro. non tan enérxica, é unha cousa como de, estou agotada, non podo máis, o sea, pero non... Sí, o sea, é que ao final é traballo físico Sí. tamén dentro de outro lugar, pero enerxéticamente comete. Claro. O sea, non te vuelves loco ni nada. por No, el estilo, pero- quero decir, Sabes esa- que non esa é tontería. verdade. Pero eu entendo non é que, certa, que non sabes? sempre Pero... que non sempre é infalible as técnicas que faredes para separar. Quero dicir que somos humanos e que ao Claro. final sempre afecta un pouco. Pero eu creo que tamén é un pouco como en todos os traballos, quero dicir, evidentemente neste estás traballando con material moi sensible directamente cas túas emocións e co teu instrumento, co teu corpo, pero sí que é certo que ao final hai outros traballos que tamén afectan o estrés, que estás como con mitísima ansiedade, ou que estás, o que sexa, quero dicir, ao final trabajar cansa. Bueno, que intentas non Intentas levar a casa, separar. pero Breaking igual news. os médicos, que todo o mundo ao final Claro. levas cousas un pouco para casa, non? Claro, É inevitable total. cando traballas con corazón e Total. poñendo todo aí, non? Ou incluso igual se tocas algo na escena, digamos, que igual se toca a ti personalmente porque viviches algo parecido, supoño que tamén ten que ser complicado por aí, para a inversa, non? En plan,
non sei, depende da escena, depende da película, igual son cousas moi alenxadas do que vos vivides, pero se de repente, eu que sei, un duelo, algo que igual ti tes bastante reciente ou que tal... Eu teño a teoría que se está moi recente, non está superado, é mellor non tocalo moito traballando, porque é difícil non apegarte e ao final tamén estás facendo un personaxe que non es ti, non? Si que hai algo de ti que tes que contar e poñer, pero se non está curado, eu recomendo non tocalo moito. Claro, total. Pero cando sí que está máis ou menos curado, é un pouco o contrario. Eu noto moitas veces que é moi liberador, non? Sí? Porque estás poñendo aí, Incluso deixando terapéutico. aí... Sí, que guai. e é un pouquiño terapéutico, non? Estou de acordo. Wow, xa soltei. E polo menos, pois mira, agora o non dito, non? Que de repente como aquí si puedo decir, Claro. ou lo que sexa, sabes? Pero... Bueno, como que hai menos xuizo, non? No, total. Na vida ten máis medo a dicir cousas ou facer cousas porque todo o social está moi presente. Sen embargo, aí está tes un xogando, personaxe, aí está... claro, é como son eu, pero non, é verdade, pero é mentira. Entón podes Que guai. podes meter aí... Entón estes personaxes están guais ás veces para iso, non? Porque digo, ahora podo permitirme ser super Desfogar. antisocial, cagarme en todo, que ninguén se vai a enfadar comigo, non? Claro. Eso sí que é guai. Pero bueno, sí que ao final, como todo, se non estás sanado, mellor deixalo aí e repousar, porque te podes mancar de verdad. Sí. sabes? Non, eu Así falaba que non tanto de usalo, en plan de usar unha experiencia traumática túa para sentir X cousa, senón máis Que ben che cuadre. de que che cuadre que o personaxe que ti tes que facer pois está vivindo unha cousa moi traumática que ao mellor ti viviches ou parecida hai pouco, sabes? Que non che queda outra, non é que ti a utilices. Por eso decía que igual, joder, tamén é como un traballo moi sensible nese sentido, non? A ver, eu penso que normalmente é un regalo, que pase iso, porque xa hai moito de ti que coñece dese personaxe e é bonito. E normalmente pode ser terapéutico e senón, pois por iso tamén os actores e actrices debemos traballarnos as emocións, La ¿no? cabecita. A cabecita, E mucha terapia. Porque, bueno, porque ao final o noso corpo, as nosas emocións son as nosas ferramentas e Claro, total. e é o noso instrumento, entón, De traballo, pues, sí, hai sí. que coidalo tamén, non? E coidarse e ás veces pois se afecta pois un poquinho de terapia, deberían subvencionarnos a terapia porque Por certo. na Seguridade Social tardan moito en dar. Estou de acordo, E na privada é moi cara. Eu Nada. penso que, Ostras, sí, creo que é necesario en xeral para todo o mundo que estude subvencionada, pero sí. Me parece Menos de bien. gravar. Un poquito, para los autónomos. Uy, qué bien sería esto. Madre mía, que nos... Que me enrollo moito, perdón. No, estamos aquí... para isto. ¿Qué Exactamente. carajo? Sí, Eu claro. ia lle dar unha cousa que nos esquecemos de darlle ao principio. Wow. Pero que é a premisa un pouco do podcast, Es que é verdad. que temos un agasallo aquí para que deseñes o teu pixama ideal. Guau. Porque dicías que tives aquí como Bueno, eu un veño pixama con super pixama elegante e tal. Increíble. Pero aquí podes inventar. E temos aquí, bueno, se queres ensinar a cámara. Non sei se quero. Sí, non pasa Oh, nada. guapísima. Ay, con el osito. É que eu non o vira, Esta Pequeño. sorpresa para mí tamén. Pois mira, xa, mentres estás aí decidindo... Vale. A colorimetría. A la colorimetría que mejor te queda. Eu votaría por uns laranxas ou rosas incluso. Polo que sexa. Polo que sexa. No, se me ocurre. Pois imos un pouco tamén como a tirar de falsa modestia, no que se le llama, que nos contes un pouco, pois que Un pouco. Mira, Este é un pouco menopáusica e xa non podo facer dúas cousas, sabes? non pasa nada, pois raya Chámase respuesta. nebulosa menopáusica, vale? Ah, bueno. Raya respuesta. En plan de, pois que nos contes un pouco, pois que estás a facer, que proxectos tes que se No poida miramos. contar próximamente. Bueno, agora xa falamos un pouco do pesadelo, pero que nos podáis contar, pois mira, o que sexa que teñas Dos máis últimos próximo, proxectos. dos últimos Pois proxectos. mira, agora... Agora estou facendo un pixama. La psiquiatra. A ver, Está me quedando fatal e non hai goma, non? No, é unha única oportunidade. Pois agora empezo unha película que tamén produce Matriuska, que é a produtora da De película que Matria, fixe de Matria e de O pesadelo das vacas, Ajá. cun director que se chama Pedro, que é maravilloso, que se chama Serenade, porque está ambientada nos 90, que guai. para os boomer que se poñan o día de que pasaba nos anos 90 e que Serenade era unha canción de Dover que foi como o primeiro grupo de rock español así coñecido de mulleres, todo mulleres. Que guai, que chulo. Entón,
bueno, é unha peli familiar tamén que fala de nais e fillas, que está moi chula. Un pouquiño dura, pero non moito, así que Bueno, estou contenta, vou saindo do bien, vamos, do drama. do super drama. Nada, acabo de vir de Portugal, de facer de raíña de Portugal, que era española, que Ai, se por chamaba favor, que Catalina de fantasía. Austria, e foi maravilloso. Pero eso é chulísimo. Sí, paseino moi ben. Encantaríame que me vestisen de eso. Bueno, en a plan, verdade é que non o pidas moito, porque ¿No? sufrín un pouquiño, porque Tema pesa todo. corsés, cosas así. O corsé era incómodo, pero que pesaba todo. Todo, a Aparte falda, de tamén que levaba un montón de postizo, que tamén me pesaba, que iba que decía, pero unha almofada destas de pescozo para poder apoyar a cabeza. Que como farían daquelas, non? Porque, bueno, Pobriñas. Aguantarse, mis Pobriñas, niñas, qué horror. pobres. Total, como con tantas cousas, ¿no? Como todo o tempo. Eu Exactamente. dicía de broma, prefiro ser pobre. No, sí, Pero seguro a que ver. non, porque naquela época seguro que ser pobre sería terrible. Bastante Muller e peor. pobre sería moito peor, pero a roupa era terrible. Moi bonita de fotografiar. Claro, ben feita e... Pero terrible de levar, pero foi moi divertido chulo. traballar en Portugal, que son Ah, primos, veciños. non? Que a verdade é que tampouco ao final temos moitas cousas, o sea, que non nos misturamos moito, non? Que dis que pena Depende porque da temos... zona tamén, supoño, ¿no? Sí, pero digo no artístico, que tendo idiomas sí, total. parecidos, Sí, que podería haber máis coproducción, Totalmente. traballo conxunto. Sí, que é unha pena. É verdade que é parecido, pero despois de 10 horas de rodaxe, custábame tamén, ás veces xa non entendía nada, empezaba a entender cousas que dicía, non pode ser porque entendía guarra. E tú, non pode ser que me chamara. Creo que no. E tú, bueno, digo, porque a cabeza todo que entendieran cosas negativas. Decía, estarán rindo de mí, estarán me vacilando. Con 7 kilos na cabeza e os 18 no vestido. Guarra tú! Pero sí que dixen, jolín, pero deume moita gana de aprender portugués Claro, tamén, es que se estivésemos máis afeitos a escoitalo, polo menos, Claro, sería claro. moito máis sinxelo para Sí. nós, porque realmente a lingua en sí, evidentemente, non é distinta, pero claro, non Sí, a estar afeitos pronunciación. acentos... Sí, É que verdade teñen que un acento canto máis máis do cerrado. sur, máis pechado, entón Claro, efectivamente. a xente que era de Porto eu entendía os mellor, Ujú. os que eran do sur era como, eso, acabo das Guarra. unhas horas, guarra. Perdón. Que pasa un pouco tamén como no Brasil, o sea, o portugués de Brasil enténdese super Porque ben, falan Total. despaciño, máis tamén, despaciño, máis aberto, O máis suave, máis eu suave. entendo moito mellor, Pero sí, cando nos vamos a unir, Sí, por Pronto, por favor. Necesitamos Abracemos a lusofonía. Moito. ahora E tamén as infraestructuras de transporte, porque estamos cerca e ao estamos final... cero conectados, Exacto. cero sí, conectados, dame moita rabia, moitísimas a verdade. cousas chulísimas que compartir e Sí. que intercambiar, Sí. uns poquiños Unha pastéis de nata. cultura moito e máis nos levamos próxima cocido, que sí. igual Sí, ti con sí, un señor claro. de Murcia. É quero moi decir, similar, claro, claro. Con todo respeto, señor de Murcia, Con todo respeto a Murcia, Con sus sí. paparajotes Murcia, ou parapajotes. Pero entendémonos menos. Los parapajotes. Non sei que É un postre, é un Sí, postre, é un postre, que é de unha Murcia, folla ¿no? de limoeiro que se, a ver si, perdonadme Murcia se lo estoy diciendo mal, pero entera. que como unha folla de limoeiro como rebozada, Sí, ¿no? como unha especie de torrilla. buena. Pero leva a y folla. la comes así. Claro, Pero, pero o sea, la comes lo de fuera. Deixa estar. Murcia, lo Viva siento. Murcia. Murcia, que grande los murcianos. Viva la huerta bueno, murciana. o Grandísimo. caso, que O caso, moita conexión con limoncitos. Murcia, pero máis con Pero Portugal, noso corazón probablemente. con Portugal. Exactamente. Queremos máis Es- conexións con eso Portugal quería de todo decir. tipo. Sí, é efectivamente. importante. Asturias tamén mola. Nos queda Exacto. cerca. Pero cero conexións tamén. Joder, de todo. en Bueno, fin. ahora Ahora mellor. autovía está bastante ben. Sí, pero falaba Pero os máis ben autobuses de... terribles. Ou tren, ou No, tal, no, quero ahora decir, Tamén nos pasa para chegar a Lugo, quero dicir. bueno, tamén é efectivamente. verdad. Polo que sexa. llegar a Para Lugo. os mestre E non Mateo, falemos das 2 horas estradas, e pico. como están agora en Galicia, dixémolo. Pero vamos a dejar de Dixémolo hablar. que nos imos meter en temas que igual non estrenades podcast. Bueno, estou casi rematando. E máis que nos podes contar o que, o que che apeteza contar tamén eso de... Pois bueno, estou da que o ano pasado estrenei en Mérida Las Troyanas. Agora imos facer uns bolos tamén e estou moi contenta porque a verdade nos tempos que corren da guerra todo terrible, pois a verdade é que é unha obra que está moi actual. A por orde do desgraza. día. Sí, sí. Así que, bueno, pois polo menos dunha maneira artística poder reivindicar e queixarse e dicir alto e claro non a guerra. Non a guerra, claro. O tranvía agora que acabou xa, Sí.
De teatro, ademais dos bolos da Troiana, tes algo... Non, agora vou parar un pouco porque viaxei moito Porque para parar estar está na ben. casa. O que sí estou intentando argallar eu, porque resulta que a miña familia que é da Barrela, que é unha aldea de Carballedo, pois aí naceu unha actriz moi coñecida na Argentina que se chamaba Maruxa Villanueva, hai uns premios, pero é unha figura que é pouco coñecida. Despois ela acabou volvendo de Argentina, volveu a emigrar porque, bueno, pola censura, e acabou na casa de Rosalía de Castro, ela ensinando a casa de Rosalía, recitando poemas de Rosalía, e bueno, pareceme unha figura interesantísima da que se sabe moi pouco, aproveitando que naceu na miña aldea, que hai moitos vínculos porque se apelida Vázquez tamén, e chamábase Isaura Vázquez, a súa casa está xusto detrás da casa da miña avoa, o sea, era como que compartíamos... Hai unha conexión clara. Hai unha conexión clarísima. Quero falar disto, non? E aproveitando que falo dela, falar da migración, da guerra e de todo o que pasou naquela época, pois estou, de momento estou en estado de investigación, pero super contenta. Ainda vivo unha señora que me está contando moitísimas historias que ten 101 anos. Eso é un tesouro, é un tesouro. É que xa só polo proceso xa pareceme increíble. Sí, igual despois non fago nada, pero da igual, este proceso está increíble. merece a pena. Aprendí moitas cousas da vila que tamén ao final non está moi arraigada porque é un sitio que naceu na estrada, viñeron moita xente de fora, de Castela, tal, entón é un sitio que ao final non está moi vinculado coa terra, eu nunca entendía moi ben por que pasaba iso, como sempre buscando como as raíces, como porque non había máis núcleo, sí. máis, non? E entón, pois, entendín tamén moito de onde ven iso, non? De como que cada un era dun sitio, claro, que ían, viñan e marchaban, que era xente tamén que estaba facendo aí a carretera, entón viña, despois tamén marchaba, algúns quedaban, pero poucos. Entón, bueno, pareceme moi interesante. Que chulo. Pois esperemos que saia adiante porque parece necesario Pero falar aparte porque se ve que te ilusiona moito. É que hai unha moito cosa de proxecto, moitísima o sea. pasión, claro. Agora que me dá moita mágoa que a miña avoa xa non está viva para preguntarlle moitas cousas, porque ás veces aproveito e digo a xente que aproveite, porque despois dá moita pena, digo, pero é tan importante tamén documentalo, ter xente como a señora que dis de 100 e pico, de 90 e tal, que saben tantas cousas e que simplemente teñen esa información aí, e como ninguén lles pregunta, pois queda aí. E que non tiveron a oportunidade de falar, e cando xa non están, pois eso non é irrecuperable, e hai unha cantidad de historias, de tradicións, de patrimonio vivo que o que temos e o que perdemos porque por non preguntar, por non documentar. Incluso casas que están caendo, que dis, hai que fotografiar agora porque isto vai desaparecer, non? Totalmente. Pero bueno, é moita historia que desapareceu porque despois descubrín que aí ao lado había un núcleo super republicano, que todo isto despois non se sabía, que había un home que marchou a Cuba, que era masón, da miña aldea, que la Barrela, de repente, digo, que peliculón ten eso. Ten unha serie. Pois hai que poñerse as pilas, María, e facelo. Total. En canto teñas aí descansiño, dosier e veña. Aí ando. Moi bien. Bueno, podemos pasar a las preguntitas. A las preguntitas, a sacarlle información de lo que nos gusta. Do que nos gusta. Bueno, temos unha serie de preguntas que lle imos facer a todos os convidados e que tens que responder porque non hai outra. Se queres marchas, pero hai que responder. A primeira sería unha crenza incerta que ten a xente sobre a túa, ou neste caso a vosa, profesión. Algo que crea a xente sobre a actuación, no voso caso, que crees que non é certo. Sobre a actuación, non sobre a profesión. Sobre a profesión. Sobre a profesión diría que pensan que é algo como hiper glamuroso, non de xente glamurosa que gañamos moitos cartos. Xa, que vivides todos montados no dólar e... Claro, isto hai que desmontalo xa. Ou de tamén como vagos. Son dúas cousas que aínda pesan moito e que nada que se metan nunha rodaxe a ver que opinan. No teatro, nas artes periféricas nas que o sea, quero dicir, o 8% dos actores e actrices traballan. Claro. 8%. Claro, creo que é unha profesión bastante precarizada que despois ás veces tamén co glamour das galas damos a entender que somos outra cousa cando en realidade, pois iso, a maior parte da xente non pode vivir do seu traballo e hai que traballar moito, facer moitos traballos precarios para poder chegar a fin de mes. Entón, isto
é o que me gustaría desmontar, e insisto moito no tema, porque ao final No, total. non acaba de chegar. Non, sí, está super mal entendido, non? É que facer pelis ou sacar un proxecto teatral ou cualquier tipo de arte, dame igual, é un milagro. É moi difícil. Moitas veces tes pois estás traballando gratis ou precarizada ou estás facendo moitísimo esforzo para sacar un proxecto adiante que despois non ten un beneficio tan directo tan grande. Entón, eso é o común, é o habitual. E despois podes ter rachas boas e traballar un montón, pero quero dicir, é que volvo ao mesmo, é o que dice María, 8% dos actores e das actrices traballan. 8%, que somos moitos. Bueno, 8 viven. 8 viven, sí. Traballan de vivir. O sea, falo de vivir da profesión, de non tener que estar a 7 traballos precarizadas, sí, falo deso, de vivir da profesión. Pero, bueno, penso que tamén a arte é algo que sí que transforma e para moita xente perigoso, non? Entón interesa seguir desprestixando e pensar que non valemos para nada, que somos vagos, que esa imaxen como que interesa. E eu penso que temos que insistir e temos a responsabilidade de saber que somos necesarios, non? Que é moi importante que estemos aí e que intentemos abrir conciencias e que a xente pois vexa outros discursos, vexa realidades diferentes, exacto, que non sexan só de xente, que tamén por iso interesa que cada vez cheguen arriba tamén nesta profesión, pois directores, directoras con posibilidades, porque os estudos son carísimos, que reflicten pois unhas realidades que son películas increíbles, pero que non son a realidade da xente, non? Claro, que ten que haber de todo. E se só fan pelis, pois eso, a xente que nace, claro, efectivamente. E despois acabamos idealizando cousas que non son reais, non? E pensando que o mundo é todo happy. Sí. Precisamente no. Está el mundo para poner un lacito y a Mimi. Tal cual. A Mimi. Amiguitas. O sea, eso es así. Bueno, pero falando de algo un pouco máis feliz, creo. Que querías ser de pequena? E como acabaches nesta profesión que tanto que me mandaría a mí? Pois eu de pequena, eu penso que como case todas as actrices quería ser de todo. E entón isto é bastante significativo. A mí cando algún rapaz pequeno ou rapaza me di quero ser astronauta ou abogada ou perruqueira, ou digo, vai ser actor ou actriz. Sí. Porque así pode ser de todo, non? Claro, total. Pero o que máis quería ser era bailarina. Isto era o que pensaba, Despois si penso eu na vida dunha bailarina, claro. En realidade eu sí que quería ser actriz, pero non tiña referentes, entón non estaba segura, pero eu sempre me pechaba no baño a actuar. Conto moito esta historia porque meu pai sempre me castigaba ao baño. Sí, pero eu non o vivo como algo traumático, o sea, todo o contrario. Para min ali abriuseme un mundo increíble de posibilidades. Ostras. Porque eu en el baño, claro, no baño hai maquillaxe de todo. Entón eu disfrazábame, maquillábame, entrevistábame. Entón eu digo de broma, pero hai un punto que... teu pai está aprendendo a lección. E ella, eu sempre lle digo, pois son actriz pola túa culpa. Se non me pecharas no baño. Se me deixaras na habitación igual era enxeñeira. Claro, metes o cuarto de baño. Metichesme no baño, había un espello mal. E ali pasaron cousas. Sí, gañei Óscar, Goya. Entón digo, hai un punto onde eu pasei por aí, sabes, como que me sinto realizada, porque o corpo recorda esas sensacións de esa imaginación que tiñas de todo o que ibas vivir. Sí, traballei con Almodóvar, todo. Estaba aí. Todo fixen xa no cuarto de baño. E é verdade que me quedou esa movida, porque Antía pode corroboralo. Cando hai situacións, si teño que pensar algo, si estou agobiada ou tal, vou ao cuarto de baño. Porque o sitio onde estou soa. Sí. A mí pásame eso tamén. Tampouco teño un baño grande, pero tampouco é moi pequeno. Ten ventá, entón é un baño agradable. Un sitio para reflexionar. E cando foi a pandemia, que facíamos moitas reunións as amigas por Zoom. Por Zoom, eu estaba no cuarto de baño. Como que igarre a miña cervexa, porque era o único sitio onde os meus fillos non me daban nada. Esto es súper chido. Verdad. Soy totalmente consciente. Pero onde estás eu? No baño.
Todas, bueno, madre mía, esas reunións, cuidado, o sea, Pero cabirra... salváronos a vida bastante. Ostra, total, tía. Sí, sí, Bueno, porque podíamos Nun momento compartir. tan surrealista, ademais. Sí, pero, bueno, es que sí, es que yo Sí, a ver, recuerdo foi y digo, bueno... surrealista e eu digo, non sei como aguantamos, non? E total. realmente tamén o ser humano tende a idealizar e non é para idealizar ese No, momento. No, foi para duro. nada. É verdade que mal de moitos consuelo de tontos, pero para min a ansiedade esa de igual non volvo a traballar, pero saber que era todo o mundo, todo o sector, Sí. o que estaba paralizado, era un pouco de alivio de dicir, bueno, algo terán que facer, non poderemos morrer de fame. No. Todo Non se mundo. pode acabar a industria, porque xa para empezar estamos disfrutando dela toda esta temporada É que estamos que encerrados. foi a salvación Sí. da pandemia, foi a cultura, o ocio, quero Sí. decir, todas esas cousas que ao mellor se critican ou tal, que che salvou a ti a pandemia se non foron os videoxogos, as pelis, as O a series, xente os facendo libros, cousas en redes sociais, directo, non sei que... a creación de contido, se non fora por eso estábamos majaras, Sí, sí, sí. pero Majaras. majaras. As culturas tras. É saúde mental, Tal a cual. cultura é saúde mental. É verdade que para nós que temos unha profesión que vivimos na incertidume moitísimo, Claro, total. foi unha escola. Eu era como a psicóloga das amigas de oficina, non? Como de tranquila. Non todo pasa bien, nada, non pasa facer de nada. cousas, Morir facer de de hambre. yoga, tal. Vamos xuntarnos, Como as cousas que unha fai, non? Tía, eu recordo- para non volverse estar un balón. Eu recordo facer clases e que con vos non sei se cheguei a facelo, pero creo que sí. Claro, o estudiar INEF ao final tamén teño esta parte, non? E recordo dar clases de zumba Ajá. online ás miñas amigas. Claro, sí que veía como que nós estábamos moito mellor da cabeza, como de, bueno, animadoras socioculturales, pero as outras colegas que non tal sí que o pasaban peor. E recordo darlles eso, pois, decir, veña, xuntámonos e bailamos, Total, ou calquera facemos cousa. exercicio físico, da igual, conduzo eu, sabes? Era como, vamos a hacer cualquier movida Total. para poder Para mover o despexar. corpo ou para despexar un pouco a mente. É Que era o verdade que facía chegou un falta. momento que na miña casa a miña familia dixo, por favor, para de facer cousas, porque tiña un horario. Entón levantábamos, meditábamos, facíamos tal, despois clase, e meus fillos estaban como, quero volver á escola. Esto iba a ser vacaciones y es una tortura. Mamá, no. tengo deberes de matemáticas. Teño que estudar moitísimo. Sigue ti. E de repente novamente aquí estamos en pixama unha vez máis. É que non aprendemos, nos hemos Maravilla. quedado... Bueno, pero iso tamén é algo que quedou bo. Como A mí me gusta. eu quedei o pixame e o chándal, quedoume para sempre. A mí me gusta vivir así, disfrazada de pijama, Sí, quero total. decir, de persona cómoda. Bueno, Seguimos. Seguimos. A seguinte un pouco tripregunta. Tripregunta, Tes cuidado. que dicir se ti foras tres cousas, vou dicir. Unha canción. Teño que responder xa. Sí. Se fora unha canción, Alegría. Alegría. Do circo Sí. del sol. Ah, Que guai. Estoy de acuerdo. Que ben Alegría. pensada. Que Eu guai. creo que intento, despois teño os meus Bueno, a momentos, ver. obviamente. Cando un portugués te chama guarra, pues a ver, alegría, tampouco. Alegría. Pobriños, a saber que me dixeron. Uf, de repente- non me atrevín a preguntar. Eres a mejor, María, guarra y tú. Eu ia, guarra. Guarra, eu. Bueno, pues será. Vale. Amarra, non sei. Me habéis descubierto. Bueno, alegría, eu creo que a define un temazo. perfecto. Ademais, sí, sí. Unha comida, Unha comida. un plato, unha comida. Eu non sei se sería eu, pero como para min os macarróns con carne que facía a miña avoa son como endo recordo porque os facía en cociña de leña, en pota de barro e eu Qué rico. ese cheiro e ese sabor teño utilizado moitísimo para actuar, como memoria sensorial. Macarróns da miña avoa. Macarrones de cocina de leño, ¿no? É como Teño que soportar un traxe de raíña de Portugal. Macarrones de abuela, a tope. Sí, recordo Qué moitísimo rico. ese sabor. Mira que miña nai cociña increíble, pero Pero unha boa. sí. Es que, Imposible. as abuelas e a Imposible. cociña é unha cousa, Sí. Sí. A nos facíanos uns macarróns a miña boa hipercocidos. En plan, ela deixaba os macarróns aí e cocían. É algo que eu a día de hoxe detesto. En plan, se o fago eu, é como...
pero a min os dela sabíanme. A mí igual, porque iba a dicir, os da miña avoa tamén eran, pero que se levaban así. No, Sí, total. é que se Aquí desfacían. os macarrons son espaparruchados. Sí, sí, a miña como abuela todo. igual, a miña abuela tamén fai, ainda agora que está ben, gracias a Dios, que está ok, mi abuela va a vivir 250 años porque yo lo he ordenado así. Exacto. Tamén, igual, é unha cousa, eu creo que unha cousa Porque xa de guisan, época. claro, que se cocen e Claro, despois que fan guisan. guisan. Entón, claro. Ves como se abren así, e dices, bueno. De cuncha, a miña avoa facía os de cuncha. Ay, qué los rico. tiburones, que Ay, le qué llamo yo. ricos. Ay, qué rico, tío. Perfecto. Que fame. E a última, unha peli ou serie. Unha peli ou serie. Eu encantaríame, non sei se son eu tampouco, pero encantaríame ter feito algún personaxe en A 2 metros bajo tierra. Ostras. Que que para seriote. min a miña serie favorita, con diferencia. Hai moitas series que me gustaron despois, pero como esa... Pero algo que che marca marcoume moitísimo, Que porque guai. me pareceu a primeira serie onde sacaba como o lado escuro de todos os personaxes que amabas e odiabas ao mesmo tempo. Como super mega humanos. Sí, sí. E Como despois máis real, sí. esta comedia negra que tamén tanto nos identifica os galegos. No, Non, eu totalmente. dicía, como non se fixo esta serie en Galicia? Totalmente. Unha funeraria, sabes? Que sería mundial. Total. Sí, sí, sí. En clave de humor negro. No, non claro. comedieta. Humor No, no, negro. no, jiji. Con No, moita realidade efectivamente. tamén, non sei. Sí, que teñas momentos de, uy, Sí. esto me estoy riendo, pero Pero... Sí. lloro un moi forte, pelín. guau, Jaja, pero no tan jaja. no, jaja, pero no mucho. E ten un final que non desvelo para que a xente se non a viu que a vexa porque é maravillosa. E a última pregunta é a túa opinión máis impopular. É que esta pregunta encanta. É que Un popular, claro, un esto é como popular unha cousa opinion. que se di agora. De repente, Yo también soy así. teño fillos adolescentes, cada día cambian de palabra. Es que todo o Totalmente. rato, é que Six, todo o seven. rato. Acostumaste unha moda, un tren, un non sei que, e de Eu repente soltolles ya está. algo e xa me miran como e digo, xa non se usa, ¿no? Ya non sei, Ou bueno. que abuso, ás veces aprendo algo, entón un Claro. lit, e me No, mamá, así, aí no se usa. Deluxe. É que xa ni literal lit, sabes? Digo, É que- a ver, E si que creo que este, xa o señor Vance vestido de... Dejaste por que me consuela de que xa para eles son boomers os de 20, sabes? Ah, total. Entón digo, vale. Bueno, é que Xente xa super está. maior. Ben. Bueno, A pois popular, esta, en que sentido? claro, en plan de unha opinión que non é que non sería compartida como por todo o mundo. Claro, que sabes? ti Rollo- digas, a maioría da xente sobre esta cousa concreta opina o contrario. Exacto. Pois eu que sei, imagínate. Como en política todo o tempo, non? Aí Meus seguro. fillos sempre din, por que sempre votas os que perden? E digo, a pregunta debería ser ao revés, por que perden? Porque perden todos os que miran por nós, polo que sexa, non correseme. Pero non sei, así xa que estamos falando da profesión, eu diría que non soporto e a xente, a maioría vais a me botar en riba. Ui, polémica. Polémica. Non pasa nada. A las Fontrier. Odio a las Fontrier. O sea, é que quero matalo. Estou nas súas pelis e digo, basta. E non podo. Un bo statement. Clip. Caime mal. Francamente mal. Mira a cámara de caesme mal. Las Fontrier. Me caes mal. Ve a terapia, deixa de facer películas. Por lo que sea, no estaría tan mal que fuera terapia. Estoy un poquito de acuerdo. Bueno, sí, claro, mira que bueno. Estoy de acuerdo. Estupendo. Moi ben, pois mira, agora imos como o sea, nesta parte teríamos un momentito de xogo, pero falando antes e plantexando así un poquiño a situación, eu quero propor unha cousa tamén deste estilo, como de Que medo. preguntas De e tal, xogueta. de xogueta, un pouco xoguetona, que ensinoume un compañeiro da impro, Diego Ingol. Desde aquí Guau, yo seguro te que nombro faba fatal. y te... No. Para nada. Que é super fácil. O que pasa é que isto, a primeira persoa que yo escoitei foi a él, a Diego, persona maravillosa, un besito desde aquí, e recollino, uso un montón, sobre todo para coñecer a xente, fora da súa profesión ou como indo moitísimo máis aló. Entón, isto é, se ti tiveras que facer un PowerPoint de 8 minutos, Empezamos mal porque non sei 8 facer. minutos, ou unha presentación
presentación. Ou unha presentación igual, no que fagas, pero unha presentación, simposio, coloquio, lo que sea, de 8 minutos, ningún máis, Un monólogo, ningún menos. algo no que fales ti sobre... Exacto, de unha cousa que controles moitísimo, pero que non teña nada que ver. No. Pero eso, que non teña que ver ca túa profesión. Ai, nada que ver. Nada que ver, Unha moi cousa que o lonxano. mellor é super friki deste tema, gusta Claro. ler sobre tal, Por exemplo, é super inesperado. ti- Que, claro, de que ten un farías? tema, pero no fondo ten algo que ver. Bueno, a ver, claro, que tamén na nosa profesión É todo un ten que pouco ver, difícil. pero intenta, o sea, lo puedes poner, está bien. Faría do enagrama. Pues eso, que bueno, a ver, Pode ter tiene que ver, porque ao final porque Explicación, podemos por favor, usalo. explicación Teño 8 para, minutos. para tontos. Podemos usalo para sí, O sí que enagrama podemos usalo, era algo, pero vou parecer Oliver Laxe. O enagrama era lo que utilizaban os sufís. Un besito, Oliver. Pero bueno, é como que define os caracteres por dicilo mal, porque non se debería dicir así, é como un horóscopo das personalidades. Define 9 caracteres as personalidades, en 9 eneatipos, e cada eneatipo ten 3 subtipos. Ai, eu fixe ¿no? un test E desa entón son, divídense en emocionais, mentais e Claro, instintivos, e a raíz de aí é como que as personalidades do mundo enteiro só caben aí. Entón, para actuar é moi divertido, pero en Claro. realidade é algo como máis de Máis autoaxuda, máis terapéutico, sí. é máis para saber o que non és, porque realmente ti Para ubicarte construes un pouco. Un relato. personaxe durante a túa infancia ata os 7 anos e ata en a adolescencia como que o reforzas para sobrevivir, No, que é total. o que chamamos o ego. Ujú. E nada, queres ter unha conversa con Oliver Laxe aquí con vos, en pijama? Que Eso, penso pero- que sabe moito deste tema. Sí, sabe moito deste tema, pues pero nada, non sei se cando queres poderá falar. facelo en 8 minutos. Eso puede ser, pues Eso nada, es más Oliver, cuando complicado. quieras venir aquí a hablar del eneagrama, tú vente, hombre, mi Pero niña, bueno, claro que sí. pareceme un tema fascinante e Sí, que moi empecé guai. por actriz e despois foi como que me fascinou moito e empecé a ler un montón de cousas e é verdade que utilizan moitos americanos para compoñer personaxes e tal. Home, que sí que é certo que para crear personaxes é moi guai, tanto en escrita como en interpretación, porque en realidade unha vez que colles un número, un eneatipo e un subtipo, é que tes Moitas toda a ferramentas, información del claro. mundo, o Es sea, que non te falta nada, A sabes? min, eu lembrei agora que nos lo ensinaron no grau, na carreira, precisamente para construir personaxes, porque eu Claro. estudei animación e videoxogos, e Claro. para facer Claro. guión e personaxes ensinaronnos eso, e claro, era como que cada un pois collía o que el quería elaborar, unha primeira idea do personaxe, facía o test para ver por onde iba e tal, e claro, axúdache moitísimo un personaxe, entendo que a vos máis a definir como esas aristas de pois por aquí Acotar, pasaría, por aquí claro. non, porque Porque se non tes mezclas o- tamén moito Claro, teu. tes o ego, que o que tes a move ferida, o ui. personaxe, bueno, Exactamente. é interesante. É moi guai para construir un monumento. Agora, como ferramenta, como se fai rollo horóscopo non vale para nada, Xa. aparte que un número Pois como horóscopo, non Exacto. quero decir máis ou menos. E un Para número pasarlo bien. totalmente ninguén é porque estaría neurótico perdido, o sea, é como unha ferramenta ou como para profundizar moito para traballarte, non? Para Pero é autocoñecer. chulo. Pero non ferramenta está moi para chulo. clasificar as persoas, que Claro. tamén se tende un pouco a iso, non? Sí, Tes unha eso é ERC, peligroso. Eu non sei que, dices, Claro, pero eso non. sirve tamén para autoxustificarse a veces de maneira Exacto, peligrosa. sí, En plan, exacto. non, é que eu son así, Como é no, no, soy no. Piscis. A min eso Exacto. fastidiame moitísimo. E ademais sería xusto o Eres un contrario, hijo ¿no? de puta, eso Como que- eu son así e este así, vou intentar entendelo en lugar de justificarme ir a por Total. outro, ¿no? Sí, como cando es que eso, esto pasa un montón. Eres Piscis? Eres Piscis, en o caso del enagrama es un unazo, un dosazo y eso é dices, horrible. eso non mola, sabes? Aparte que non é tan sinxelo cando No, fas non coas é persoas. nada sinxelo. E aparte que isto, o sea, que ao final o que mola é unirse, vincularse, non xulgar e No, sinalar. claro. Entón, sí que estas cousas son un pouco perigosas, pero bueno, é o que distino, o que decías ti, María. Eres Escorpio. Non, é que eu co horóscopo creo que sí que pasa de autoxustificarse, de ver xente que es un pouco unha mierda de persona e de repente dice, no, é que soy Capricornio. Entonces, ¿Qué tienes con los Capricornios? No, nada. Non teño Era un nin exemplo idea. calquera. Era un exemplo, pero sí, como autoxustificarse porque tu horóscopo dice Claro. que tu tipo de persona hace esto. Nada, ver. ir coñecéndose cada Amor. un o seu mesmo. E ti, Antía, de que farías os 8 minutos? Pois, dicía o antes, é que é super random, pero faría o de embarazos, obstetricia, maternidade, porque son super friki deso,
unexpected, sí, porque non ten nada que ver co que estudiei, nin nada así, Nin é pero... Snai. Non, que va, Wow. para nada. Para nada en absoluta, quero selo, pero non agora mismo. Pero é unha cousa que me obsesiona, pero dende ben pequena. En plan, son moi super friki dese tema e gustame ler sobre eso, sobre o embarazo, sobre o bebé, a crianza, non sei que. maravilla. E de feito eu sei que se non fora polo lado do audiovisual, da animación e tal, sería matrona, que é como Bonito. radicalmente oposto, Sí. pero é que me encanta. É un tema que lea o que lea que non me canso, é unha cousa, sí, e falaría deso durante horas, e Iván sabe, porque dou un coñazo con eso cando descubro unha cousa impresionante. Pois Pero Pois a mí moi é un tema que me importante. interesa tamén, porque desde que fun nai fixen Claro. lin de todo. faz un máster, Pero, non? Os sí, meses de antes. demasiado, porque despois Claro. era como para de ler, por favor. Sí, porque sobre información. Pero, ademais todo facía mal, sabes? Todo Sí, que ía eso non tamén. tenía que ver co que eu facía, co que pasaba e De repente mala madre, son, mal, sí, no son a peor nai do universo. No, que Pero eso, sí tamén que- a sobreinformación está nos facendo moito dano nese sentido, sobre todo as Sí. nais que xa teñen suficiente carga de por sí como para facer caso a todas as recomendacións, todos os consellos, todas as Non, os é que é límites, imposible, o sea, e xa é imposible cando son recomendacións e consellos para ti mesma e o teu autocuidado, Efectivamente. sin da por riba, tes que soster a vida dunha persoa que acabas de traer ao mundo, o sea, pareceme de locos, como... Perdón. Como nai. la tapa, la ropa. Perdona. É que me non Pero me paro de mover. sí, Ese outro melón a abrir porque é Total. un temazo. Sí, é que a cantidad de violencia que hai... Así que estaría moi ben que máis xente que se dedica a iso Xa. fora tan friki como a ti, non? Pois sí. Eu, Sí. nada que ver, a miña profesión, intento de profesión. A túa profesión, pero, a túa profesión. Pero, sí, de feito, a curta que fixen e pola que estou nominada é dun bebé, polo que sexa. Polo que sexa, é un bebé. E tamén hai moito, o sea, falas da lingua galega, Da lingua, non? efectivamente, É como non- os pais que lle falan a Nuno en castelán, spoiler, é lo que é. Sí, no, é a premisa. Pero a premisa en castelán, le entenden, é como, por que non me falas na miña lingua? E hai toda unha relación sobre... cos pais e con Nuno, é precioso. Que bonito. Chulísimo, chulísimo. É Unha outro animación melón, hermosa. Hai moitos melóns. Efectivamente, Porque sí. hai pais que educan, non? Sí, Meus claro, propios os pais nosos educaronme en mismamente, castelán, efectivamente. sendo eles galegofalantes, non? É algo Exactamente, deso que quería eu lles botei falar. moito en cara ata que entendín Igual, igual. porque pasei de estar enfadada a que me dera moita pena, non? Total, Dicir, entendelo, decir, unha cuestión social que nese momento consideraron que era o mellor, punto, pelota, e que xa é Claro. suficiente a paternidade e a maternidade como para fan o que exixirlle. poden, non? Pero bueno, é Exactamente. verdade que dá pena. Dá É moita duro. pena. Exactamente. Porque moitísimas persoas deixaron de falar galego por isto, é que moitísimas, o sea, na miña, o sea, no meu arredor eu son consciente de moitísima xente que lle pasa isto. Pero bueno, Que- que non é unha cuestión de clase, todo que é o que Sí. pasa no mundo, non? Que dis, Efectivamente. se todos os galegofalantes viñeran de familias ricas, pois Se non falaríamos estivese un galego considerado maravilloso Efectivamente. e non desaparecería nunca. Exactamente, porque estaría considerado unha lingua importante, Efectivamente. válida, bla, bla, Claro, bla. efectivamente. Pero, Que pena. Pero, bueno. E ti, Antí? Pois mira, eu A ver de que nos vai falar. eu falaría de, no, eu falaría De de videoxogos. pijamas. De pixar, de ansiedade. No, eu falaría de videoxogos, sempre digo o mesmo, porque eu falaría de videoxogos. Podría facer, seguro, en concreto o Zelda, porque soy unha semejante fricarda. a casa a xogar co meu fillo. Pois encantaríame. Enganchadísimo. Ui, que me agrede. Encantaríame ir a xogar co teu fillo, me encantaríame. Bueno, E pero que non vuelvan. para rematar isto con un pouco de positividade, non? Con un Sí. pouco de... falamos das cousas que nos alegran un pouco o día a día nestes tempos tan Ai, difíciles, sí. porque todo ansiedade, todo mal, pero algunha recomendación de todos os ámbitos, de gastronómico, de hábitos do teu día a día, deste libro que lindo, non sei que, algunha recomendación tedes de... Eu penso, pero é unha cousa miña, que a mellor terapia que existe é quedar coas amigas. Total. Sí, estaba nesta movida eu tamén. Charlar, non vou facer apoloxía de beber tampouco, pero unhas cañas, unha clarita. tampouco, claro. Pero alcoholazo, como decía Raquel Nogueira. Viño galego. Mandaronme outro día que puña, a gasolina... O viño galego está máis barato que a gasolina. Bebe e non conduzcas. Pois, perfecto. Total. É o momento. Cero Para apoloxía do alcoholismo, pero a veces... Pero viva el vino. ¡Viva el vino!
de Lucía a la da Ribeira Sacra, así xa fago para que vos patrocinen o seguinte Un programa. poquito. Outro programa patrocinado por Viños. Nos Sí, creo encanta. que é o mellor, porque... Estar con as amigas. Sí, estar coas amigas que non ten por que ser nun bar, nen con cañas. Non, porque pero ás verse. veces, exacto, E facer por verse. é que barato, costa iso moitísimo, pode ser barato e é moi reparador. E Súper. necesitámonos moito, eu penso. Sí, neste momento que estamos tan individualizados, a ver, es que o outro día escoitino, chaval, de onde soy ahora? Da Rías Esto Baixas, é escoitín. De cansados, Toda a xente, amigos maravillosos de las Rías Baixas que ya me apropio. Pois eso, escoitei, que me pasa? Escoitín, punto. Escoitín está ben. Está ben. Pois eso, non recordo se foi no Instagram ou non sei en donde, que dicían, enseguida mandamos a terapia, evidentemente moi necesaria, super necesaria, pero sí que é certo que moitísimas veces o podemos empezar a, polo menos a sentirnos mellor, tratar certos temas simplemente facendo comunidade e estando cas amigas. Socializando, E cunha quero rede. decir, é que somos E despois xa virá terapia cando se poida, cando se xa necesario ou que sexa, pero sí que é certo que como é que é verdad, o sea, sálvanos as amizades cada vez máis. Estou super de acordo que como, ás veces simplemente que che saquen da casa, que che falen de outra cousa, como che den unha aperta e dis É que tanto polo feito de, pois eso, socializar, compartir, botar por fora en sí, Este momento. como este Sí, momento, o colectivo é o que nos salva, é así. como non- polo feito de estar unidos nun momento no que está todo tan individualizado, tan odio, tanto odio, tan polarizado todo, Sí. pois un momento de estar xuntos e que é o que máis fai falta ahora mesmo. Total. De acordo con O iso. amor O é o amor, novo total. punk. Sí, No Vox, Total. o amor. No, A vulnerabilidade é super punk, ademais, e o amor pero hai que tamén. amizade, o reivindicar, cariño. ¿no? Como que Reivindicalo. que sigue sonando como cursi, ñoño, e dis, non, pero que necesitamos é que fai cariño, falta amor, e fai falta amor. comprensión e o colectivo. Sí, e fai falta dicirse quérote moito e a menudo, que non pasa nada, que non se morre ninguén, por decirlle a unha persoa que a queres, é porque é verdad, queremos todo o tempo, estes con máis vínculo, menos vínculo. Totalmente. Entón, máis amor, amiguitas. E michis, muchos gatitos. Muchos gatitos siempre, como gatito de Antía, que fantástico, maravilloso, Firulais. perfecto. Pondremos unha foto de Firulais. Perritos Sí. tamén, todos os animais que tamén mola, a verdad que sí que Hamsters, peces. nos dá igual, o sea, animalitos. Pues sí. Bueno, Bueno, estaría. xa estaría, hai que ensinar. Aí estaba dicindo No. Esta obra de arte, bueno, perfecta, ¿eh? Este é o pixama ideal de María Vázquez. Un aplauso. Bravo. Con peluchiño, es Con, Winnie the con Pooh. tetas. con tetas, Con tetas. máis caídas cas miñas para sentirme mellor. Perfecto. Fantástico, colgarémoslo mejor. aquí atrás no muro da fama. Wow, Que- increíble. qué Cerdita guai. Peggy, Sinchan, María Vázquez. Guarra. Ponme o lado, por favor. Guarra. Hostia, que risa, por favor. Unha última cousa. Claro, tes que mandarlle O seguinte unha pregunta ao noso seguinte convidado ou convidada, que non sabemos todavía, non o podemos desvelar. Vale, pois eu diríalle que cousa faría polas bravas. Toma ya. Moi boa pregunta. Sí, sí. Punto. Pois ata aquí chegamos, eu creo Ata aquí que é un chegamos. broche perfecto. O noso primeiro programa. Parimos, amigas. Parimos en rede, en comunidade, Con amigas. e con Pixama. amigas en pixama. E comodísimas, queréndonos, todo perfecto. Todo perfecto. E moita Sí, sorte ao o final. sábado. Ai, gracias. Vai ir moi ben, xa verás. Vai ir ben porque oímos pasar, ben, Home, non por claro. outra cosa. Bueno, eso dende logo. A celebrar, sempre a punto. celebrar. A celebrar en Lugo. En Lugo. Vamos. Para comer Lugo. Ah, Pues sí. Pues, Y que digo, mira que me pa caí. comer Lugo, sí, Despois podemos ir ao día seguinte aí a comer. Rico. Lugo se come que flipas. Eso é así. pois veremos en Lugo. Verémonos en Lugo. E a vos no seguinte programa. Chao, chao. Adiós, Non sei a onde mirar.